A Consellería de Sanidade continúa cos cribados na área sanitaria de Santiago Barbanza na procura de frear os contaxios. Nun dos últimos realizados a unhas 4.500 persoas, todas elas persoal da industria alimentaria, detectáronse 10 novos positivos que eran asintomáticos. Trátase dunha cifra similar á do anterior cribado desenvolvido entre os traballadores das empresas alimentarias a mediados do mes de decembro, no que se diagnosticaron 11 casos. Por outra banda, na xornada de hoxe iniciábase a campaña de vacinación aos profesionais de toda a área sanitaria, citándoos a través dun SMS coa hora e o lugar de vacinación xeorreferenciado. Nesta primeira fase, que se desenvolverá dende hoxe ata o venres, Sanidade prevé administrar a primeira dose ao redor de 3.300 profesionais, priorizando aqueles das unidades máis expostas ou atender posibles casos de pacientes con COVID. A primeira en vacinarse esta mañá foi Esther Faraldo, auxiliar administrativa do Servizo de Endoscopias do Hospital Clínico, quen animou a todos os seus compañeiros a seguir o seu exemplo. Alégrome de empezar con este proceso, porque eu creo que xa fai falta, e a experiencia é boa, non doi, eu espero, bueno, a seguinte, cando me toque, ou non sei, a experiencia, dende logo, eu recomendaría a todo o mundo. Eu creo que debe todo o mundo vacinarse. Traballamos nun sitio de moito risco para nós, para os pacientes, sobre todo, para os nosos doentes. Citarase a todo o persoal da atención primaria das cabeceiras de servizos onde se sitúan os PAC e os traballadores que estean en primeira liña de atención a doentes tanto no Hospital Clínico de Santiago como no do Barbanza. Serán 10 os equipos de enfermería encargados de administrar a vacina. Tamén coñecíamos nas últimas horas o falecemento de 2 usuarios da residencia de maiores de Ribeira que foran trasladados hai uns días para o seu tratamento ao Centro Galego de Desenvolvemento Integral. Tiñan 69 e 87 anos respectivamente. Os dous recibiran xa a primeira dose da vacina.